Fresei, esterquei, purín, botei, e 8, 24, 16. Botei que nevec, e baraca tamén, ai Deus, e nada apañei. Eu xa te avisei, agora está che ben, vas tomar polo cu. Xa o dixo Pemán, cando a sementar, vas tomar polo cu. Este é o vídeo galego que arrasa na rede. Trátase dunha parodia do videoclip da canción Breaking Bad, e que despois de 7 días na rede xa leva máis de 82.000 reproducións. Hoxe achegámonos ata a parroquia de Taboada dos Freires en Taboada, lugar onde se gravou parte do vídeo, para coñecer o seu protagonista, que nos falou de como xurdiu a idea de facer este vídeo e o primeiro, o de Gangnam Style, que ten máis de 53.000 reproducións. A idea foi, no primeiro, digamos, a orixe desto foi a orquestra na que traballo. Tiña que montar o tema que iba a ser o tema do verán, o Gangnam Style. A decidín facelo en galego, en plan parodia. E nada, un día tomando algo cun par de amigos, pois dixeronme, ostras, tiñamos que facer algo así, en plan coña e tal. E eu xa teño feito esta historia. Ensinéllelo, empezaron a rir e dixeron, pois temos que gravalo. E así xurdiu. E neste caso xa foi sen ter nada que ver coa orquestra, simplemente me dixeron, chamaron un día e dixeron, a ver, temos que facer algo máis e tal. Fume á noite pola casa deles, entre cafés e unhas risas, pois fixamos a letra, o día seguinte gravamos o audio e os 2 días a montaxe, bueno, o vídeo e despois xa a produción do mesmo, a produción de todo o que estades vendo. Bueno, quen fai o guión, falos ti todo. Eso ímoslo facendo sobre a marcha, o que se nos vai ocurrindo, a burrada ou a tontería que se nos vai ocurrindo no momento, pois ímoslo facendo. E despois xa a montaxe, unha vez feito, pois xa, eso xa é cousa do produtor, do director. Ui, logo tedes xa a empresa montada. Claro, sí, temos Iván Capón é o director, María é a produtora, e eu son o que me manden. Eles mesmos están sorprendidos das visitas que teñen os vídeos en YouTube, que xa circulan por toda a rede. Non o esperábamos, nin o buscábamos tampouco, pero bueno, xa que está aí, alegrámonos moito. A ver, facémolo primeiro para rirnos nós, e os nosos amigos, claro, canto máis xente chegue, pois, máis contentos estamos. Bueno, nunca se sabe onde poderá chegar isto, tal e como está, non? Home, perspectivas profesionais con isto, ata agora non as tiñamos. De aquí para diante, xa visto, xa non descartamos nada, pero a verdade é que facémolo co único propósito de rirnos nós, e aportar tamén un poquinho de alegría a esa xente que está pasando uns momentos un pouco delicados, igual que nós e que todo o mundo. O tema de crise e o tema de todo isto. Bueno, esperando unha chamada de Spielberg, ao mellor. O máis. Pois moita sorte con estes vídeos. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deixes. Vou. Un roscón. Eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Un roscón. Eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Ei! Eu vou estalar. Non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deixes. Vou. Veña, coméis, que non hai máis nada. Eu vou estalar. Pero que faz, pastrán? Chupando no sacho. Mira que es porco, pasa pa casa. Cago na Mario. Mira que... A que me ves con vértigo? Se nunca tache me pasou. Foi o abono que más matou. Ai, cala Ramón. A que me ves con vértigo? Se nunca tache me
ventos de componente sur-suroeste moderados e as temperaturas un pouco máis suaves. Boas noites, ata mañá.